Os bancos de libre marisqueo da Ría de Arousa atravesan un momento crítico. Os lombos, o boído e cabío que xestiona Rañeiros permanecen pechados. O marisco é escaso e cativo. O marisco é pequeno, hai moi pouco de talla legal e co riesgo que corre acabar coa campaña que ven, pois decidiuse cerrar. A situación non era nada boa. Rañeiros aposta por unha solución global que determine a situación na que están agora mesmo os bancos. Ademais, propoñenlle á Xunta medidas concretas para a súa rexeneración. Plantexamos varios arados nos tres bancos que xestiona a asociación, tanto no boído como en cabío e en os lombos, están en trámites de levalos adiante. O presidente de Rañeiros aproveita para defender a xestión que fai o colectivo, contrapón as medidas que les defenden para a recuperación do libre fronte ás críticas do patrón de carril. Creo que estes días saleu un novo mesías na prensa que diz que ten unha varita mágica para arreglar o libre marisqueo, a ver se o fai logo, porque que se deixe de vender fume e propoña ideas en riba da mesa. A previsión é que os lombos, o boído e cabío permanezan pechados ata o arranque da nova campaña en outubro. Agora manteñen a súa actividade nas denominadas outras zonas, aínda que cun problema engadido. Os prezos da ameixa son moi baixos. Non sei o que está pasando, se o mercado non é capaz de asumir a ameixa babosa que temos, ou se está entrando marisco de outras zonas con uns precios máis baixos, xa que os precios que estábamos tendo ahora nesta época eran precios de hai 35 anos, precios de 8 euros a ameixa pequena, e a grande chegou un día a 9 euros. O normal é que estuvera entre 18 e 20 euros a grande, e a pequena chegou a precios de 8 euros. Indica Rial que con estes prezos apenas compensa que os mariscadores saian faenar.